Ben, o meu relatorio vai a ir dirixido ao ten un obxectivo, non? Que é o seguinte: tratarei un pouco de analizar que valor xurídico teñen os dereitos sociais segundo, basicamente, a guía principal xurídica neste caso, que é a Constitución Española de 1978, e partindo deste valor xurídico que lle podamos dar aos dereitos sociais, pese que Juli antes xa falou de ter por asumido que estos tiñan valor xurídico, intentarei justificar esta afirmación ou esta conclusión e ver, por lo tanto, unha vez que se parte, por tanto, adianto a conclusión, fago aquí un pequeno spoiler, de que si teñen valor xurídico e esta normatividade, por lo tanto, ten que reflectirse de un xeito na actividade xudicial. Isto é un pouco a idea xeral, veremos se consigo trasladar esta idea e, sobre todo, os que non se sades xuristas, disculpádeme en determinados momentos porque igual peco de excesiva jerga, que é o que pasa a veces cando os xuristas falamos en ámbitos non estrictamente xurídicos. Ben, comenzo pois. Hai que partir, cando se fala disto, da Constitución, ou polo menos na perspectiva que eu traio hoxe, que é a perspectiva puramente xurídica, ou que pretende ser puramente xurídica, da norma fundamental que é a Constitución Española. A Constitución Española de 1978 di, no seu artigo primeiro, o primeiro que di o articulado da Constitución Española, é que España se constitúe nun Estado social e democrático de dereito. Isto é o primeiro que di a Constitución Española cando a abrimos, se nos saltamos o preámbulo. Propugnando como valores superiores do seu ordenamento, entre outros, a xustiza. Por tanto, que significado ten esta declaración? Significado xurídico. Ten esta definición un valor material ou simplemente é unha declaración de principios que non é xurídicamente vinculante? E é máis, esta declaración exerce algún tipo de vinculación aos poderes públicos, pon algún límite? Ben, antes, tanto Juli como Carlos nos intentaron expoñer que sí, que sí. Estas cuestións, por tanto, son as que, decía, están nucleando este seminario, como non podía ser de outro xeito, e sobre os que este relatorio vai a pretender botar certa luz desde a perspectiva do Poder Judicial e da actuación dos titulares deste Poder Judicial, que son os xuíces e magistrados que exercen a potestade jurisdiccional segundo o artigo 117 da Constitución. Ben, a grandes rasgos, o Estado social é unha construcción xurídico-política que ten a súa orixe no primeiro tercio do século XX. Basicamente, se generaliza a partir da Segunda Guerra Mundial e o significado desta cláusula do Estado social ten, por así decirlo, unha relación fonda con un pacto, por así decirlo, o New Deal en Estados Unidos, pois tamén o pacto no constitucionalismo europeo entre dúas forzas antagonistas durante o século XIX e boa parte do século XX, que son o capital e o traballo. Decir, bueno, isto aquí no século XXI xa soa un pouco rancio, pero cada vez máis actual, por outro lado, non tan rancio. De acordo con esta fórmula de compromiso, e ademais hai que ter presente que no momento do constitucionalismo social, por así decirlo, o mundo estaba dividido en dous bloques ideolóxicos e políticos claros, o bloque capitalista, por así decirlo, e o bloque soviético ou do socialismo real, que evidentemente van a forzar, por así decirlo, este pacto ao que chegan capital e traballo na Europa occidental, basicamente. Bueno, pues de acordo con este pacto, o capital acepta, por así decirlo, limitar hasta certo punto os postulados clásicos do libre mercado e da ideoloxía liberal, e accede, ao mesmo tempo, a parte das reclamacións que os partidos socialdemócratas e os partidos comunistas tiñan naquela época, recoñecendo unha serie de dereitos aos traballadores, mentras estes, ao mesmo tempo, tamén renunciaban, basicamente, á praxe revolucionaria, adaptándose ás reglas do parlamentarismo, por así decirlo, da democracia representativa. Esta fórmula de compromiso, unida á aplicación nestes países das teorías keynesianas, levaron ao que os expertos denominan a idade de ouro do capitalismo, que podíamos situar na década dos anos 50, 60, polo menos nos países do hemisferio occidental, donde ata chegar a década dos 70 a crise, digamos, económica remata co que foi, hasta ese momento, esas dúas décadas, unha etapa de crecemento económico continuo e de mellora das condicións de vida e dos dereitos das clases subalternas ou das clases populares. Nos anos 70 chega a denominada crise do petróleo e a partir de aí esa crise do petróleo, que non é simplemente unha crise provocada pola alza dos prezos do petróleo naquel momento, sino que ten outra serie de explicacións que evidentemente non me podo deter, como podería ser a caída real da tasa de beneficio
dos empresarios ou do mundo da empresa e a caída nos anos finais dos anos 80 do bloque soviético e desde logo a irrupción das políticas preconizadas por a dupla terrible que foron Thatcher e Reagan. Esta serie de elementos combinados inician un progresivo retorno da ortodoxia neoliberal, da hegemonía neoliberal, da que hoxe, por así decirlo, estamos vivindo un punto álxido, tal vez dende a década dos 70. Isto leva a que en estes días ou en estes anos se este empezando a falar en termos mediáticos e políticos da certificación da defunción do estado de benestar. Se fala, isto que temos coitado, isto de vivir por encima das nosas posibilidades, etc. Se fala, por lo tanto, da insostenibilidade do gasto social e que o mantemento de niveles salariais e de renta altas para as clases populares son incompatibles, e isto realmente é o importante e do que non se fala sempre, son incompatibles por unha determinada serie de causas que, repito, non podemos analizar, coas tasas de beneficio empresarial que son, por así decirlo, aceptables por parte do poder político. Ben, esta situación podemos ilustrala no recente discurso que o rei de Holanda deu diante das cortes holandesas, discurso que deu o rei, pero que estaba en realidade redactado polo goberno, un goberno socialdemócrata en principio, que fala da substitución do estado de bienestar por unha sociedade participativa, denominou o monarca holandés. Pero nesta sociedade participativa, por así decirlo, ou así denominada, digamos que as tarefas ou moitas das tarefas desde as que hasta agora se estaba ocupando o Estado, como os coidados principalmente, o que é a seguridade social, van a ter que ser asumidas pola población, sin desde logo que se falase ou se este falando de como se va a facer tal cousa, senón se va a cargar de forma simétrica estas tarefas, por exemplo, mulleres, homes, por exemplo, pode ser unha división que nos fale desta simetría, e, sobre todo, como se va a facer para que esta serie de tarefas non dependan ou a calidade e a suficiencia destes coidados non, por así decirlo, dependan duns niveis de renda que cada vez son máis desiguais, pese ao que o ministro Montoro nos quera facer creer, donde, as estadísticas son múltiples, nestes momentos, o poder adquisitivo salarial é cada ano menor, e iso é así desde a década dos 80. Ben, o certo é que este exemplo pode servirnos para ver que estamos diante dunha crise non xa de facto, sino tamén enunciativa, se decía antes isto, do modelo que serviu de guía á organización xurídico-política do hemisferio occidental durante os últimos 70 anos. O Estado español se adire a este Estado social na década dos 70, precisamente cando empeza a crise do Estado social. Ben, moito se ten falado, verdade, non vou a redundar nisto, sobre a orixe pactada da Constitución e, en fin, das problemas democráticos que trae isto, pero tamén é certo que ese pacto levou a que se metesen ou se incluísen dentro da Constitución española certos dereitos sociais con motivo da presión, eu entendo, tamén que as forzas de esquerda tiveron no seu momento. Non hai que esquecer que a década dos 70 no Estado español foi unha década convulsa en canto ao movimento obreiro, unha década tamén de certa potencia ao movimento obreiro, e por aí, digamos que, supoño que as forzas hexemónicas naquel momento tamén se viron forzadas a incluir esta serie de dereitos na Constitución. Ben, esta declaración do artigo 1 da Constitución se reflicte non só en esta, por así decirlo, en este enunciado básico que podría ser o modelo, por exemplo, a Constitución alemana, donde de aí se extraen outras consecuencias, sino que a propia Constitución vai a ter incluída unha serie de dereitos que realmente un listado de dereitos sociais dos que, todos podemos ter na cabeza, e que vamos a ver como estes dereitos se van a se inclúen na Constitución, e a Constitución ten o carácter de norma xurídica. O carácter de norma xurídica ao principio da década dos anos 80 non estaba completamente asumida, sobre todo polos membros do Poder Judicial, e o Tribunal Constitucional tivo que recordarlle en varias ocasións a xuíces e magistrados que a Constitución era unha norma xurídica e non eran menos principios programáticos, e desde logo hoxe temos unha xeración de xuíces e xuizas formadas nestes principios do constitucionalismo e que asumen con certa naturalidade que a Constitución é efectivamente unha norma xurídica. Por lo tanto, vamos a ver que instrumentos xurídicos poden ter estas persoas, os xuíces e xuizas,
formado, repito, nesta, digamos, nesta constitucionalismo en serio, por un pouco volver ao título da ponencia, frente ao que é, xa o decía antes Carlos, unha mutación da Constitución material. É dicir, a Constitución material xa non coincide, efectivamente, coa Constitución formal, baixo as políticas de austeridade e da crise da débeda, incluso co tema do 135, como ben comentaba antes Carlos. Ao fío do 135, o artigo 135 dice que o pago da deuda pública gozará de prioridade absoluta. De todas formas, este principio de seguridade xurídica para os acreedores que ten o artigo 135 non pode supor, ou polo menos en ese conflito entre esta norma constitucional e outras normas constitucionales, non pode supor necesariamente que, por así decirlo, gane o artigo 135 na valoración frente a outros dereitos, a outros principios da Constitución, que ademais, en moitos casos, teñen unha protección reforzada, como agora mesmo direi. Ben, xa decía que, e, bueno, como xa me levo comida a mitad da intervención, coa introducción, xa decía que hai, digamos, unha positivización destos dereitos sociais, non? Resumindo brevemente, estes dereitos sociais teñen, por así decirlo, tres niveles de protección xurídica. Hai nos que forman parte do que a Constitución denomina os dereitos fundamentais, basicamente o dereito a tutela judicial efectiva, que eu creo que hasta certo punto debemos entendelo tamén como un dereito prestacional, o dereito a educación tamén forma parte deste núcleo duro de dereitos fundamentais, e tamén outros como o dereito de folga forma parte deste núcleo. Por tanto, temos unha serie de dereitos sociais clásicos que teñen a mesma protección na Constitución, e non me podo deter en cales son os mecanismos de protección, pero que teñen a mesma protección que o dereito de liberdade ideolóxica, que o dereito á vida ou que o dereito á liberdade de expresión. Debe terse en conta, además, que estes dereitos fundamentais, todos os dereitos fundamentais, deben ser interpretados á luz dos convenios internacionales. E así, por exemplo, aínda que a Constitución española non diga nada sobre, digamos, o dereito ao ensino universitario, por exemplo, o certo da Convención, a Declaración Universal de Dereitos Humanos, si di que o acceso aos estudios superiores debe ser igual para todos en función dos méritos respectivos. Por tanto, podríamos desde aquí construir, a lo mellor, que a Constitución española, vía Declaración Universal de Dereitos Humanos, non permite que existan discriminacións no acceso á universidade basados na renta, por exemplo. Isto podría ser unha interpretación disponible. Hai outra serie de dereitos que teñen un segundo nivel de protección, que son os dereitos que están na Constitución pero non son fundamentais. Aí entrarían, por exemplo, o dereito a un sistema tributario xusto, etc. E, finalmente, hai unha serie de dereitos que son os denominados principios reitores da política económica. Bueno, teño isto aquí, non o fun pasando, pero ahora que funciona, efectivamente, vamos a poñelo, non? Son estos tres niveles dos que estaba falando. Aquí se inclúen, entre outros, a distribución equitativa da renda, o pleno emprego, as condicións laborais de seguridade e higiene, e a mí, un que me gusta especialmente é, a parte do dereito a unha vivenda digna, o mandato legislador de que as políticas de vivenda, as políticas de utilización do chan, deben ser de acordo co interese xeral e non deben servir para a especulación. Se tivésemos aplicado este artigo da Constitución, seguramente todas as políticas de vivenda e de urbanismo dos últimos 20 anos non deberían terse aplicado, seguramente. Ben, o artigo 53 da Constitución di que estes dereitos sociais, os incluídos no terceiro destes apartados, principios reitores da política económica e social, non poden ser alegados diante da xurisdicción ordinaria máis que de acordo co que dispoñan as leis que os desenvolvan. É dicir, e isto, creo que é algo que máis ou menos temos asumido, ainda que a Constitución diga que todos temos dereito a unha vivenda digna, eu non podo acudir a un tribunal e decirlle ao xuiz, mire, onde está a miña vivenda? Isto, en principio, non o podemos facer. Claro que o dereito ao traballo é un dereito da sección segunda, pero tampouco podemos acudir a un tribunal e decirlle, oiga, onde está o meu traballo? Porque senón, teríamos hoxe en día 6 millóns de demandas, verdad, diante dos xulgados, non sei se do contencioso ou do social, ou de primeira instancia, dicindo, sí, onde está o meu traballo? Si caerían funcionarios, seguramente, non? Entonces, onde está o meu traballo? Isto tampouco podemos facelo, pese a que os dereitos da sección segunda si teñen unha efectividade directa, ou isto di polo menos o
o Tribunal Constitucional. Agora ben, este artigo 53 tamén di que os principios informarán a legislación positiva, a práctica judicial e a actuación dos poderes públicos. Por tanto, a práctica judicial. A práctica judicial están ou debe estar amparada por estes, ou debe estar basada ou debe ter en conta estes principios. Bueno, aquí a teoría constitucional ordinaria é dicir, bueno, os principios rectores non teñen valor xurídico, valor normativo, son meras guías de actuación e os poderes públicos, bueno, pois intentarán adaptarse a elas na medida do posible, pero non hai, por así decirlo, un control de constitucionalidade negativo, é dicir, se non se chega ao pleno emprego, o Tribunal Constitucional non pode decirlle ao goberno, oiga, vostede cambia a política para chegar ao pleno emprego, non? Isto é un pouco a idea. Pero esta é unha interpretación que non é estrictamente necesaria. Primeiro, porque o propio Tribunal Constitucional, a partir desta sentencia que vos teño aquí, destas sentencias que vos teño aquí senaladas, di que efectivamente o feito de que estes dereitos estén na propia Constitución impide consideralos como normas sin contido. Por tanto, teñen normatividade propia. Dice o Tribunal Constitucional, non poden ser considerados meras declaracións de vos propósitos, senón normas jurídicas, son normas xurídicas. Por lo tanto, que teñen que ter algún valor. O propio Tribunal Constitucional lles dá valor cando resolve certos asuntos. En estas sentencias que vos teño aquí citadas, un dos exemplos pode ser cando o Tribunal Constitucional xulga a constitucionalidade da tributación conxunta das familias. Bueno, pois nos anos 80 o goberno pretende que os matrimonios, as familias, tributen o IRPF conxuntamente. O sea, unha opción, pero naquele momento se establece como obligatorio. E di o Tribunal Constitucional, entre outras apreciacións que fai nesa sentencia, non, porque isto é contrario a ese sistema tributario xusto, equitativo, proporcional, etcétera, etcétera, porque obriga, ao final, a unhas persoas a tributar máis que outras tendo os mesmos ingresos. Este é un dos argumentos que utiliza. Ou, por exemplo, no caso de xulgar a compatibilidade entre prestacións de viudedade, de pensións de viudedade e pensións de xubilación, o Tribunal Constitucional utiliza o dereito a unha pensión, pensión que además se dice na propia Constitución que debe ser revalorizable, por tanto, podemos ver si isto, a reforma das pensións que se nos ven en riba, ou o mesmo Tribunal Constitucional podría ter utilizado, frente ao que nos explicou Carlos, este artigo para decir, que vostede non pode considerar as pensións, porque hai un artigo na Constitución que dice que as pensións deben ser revalorizadas e teñen que servir para manter un nivel de vida digno. Bueno, para os pensionistas, pois, utilizou isto para, no seu momento, decir que si eran compatibles estas prestacións. Sí. A ver, vou a ter que ir escolmando xa. Bueno, este, por lo tanto, é un dos, digamos, dos elementos que temos que partir, non? A normatividade dos dereitos sociais. Os dereitos sociais están na Constitución, isto ten que servir para algo, non? E, ademais, o propio Tribunal Constitucional nos di que as propias normas, as propias interpretacións da norma que realiza o artigo 1 do Código Civil, o artigo 3 do Código Civil, en canto son fontes do dereito, di o artigo 1 do Código Civil, os principios xerais do dereito. Cales son os principios xerais do dereito? Bueno, antes Juli nos anunciou algúns, pero desde logo, os principios que a propia Constitución objetiviza son principios que teñen que ser considerados esenciais do dereito, non? Ou, en outras sentencias nos di o Tribunal Constitucional, é que cando o artigo 3 da Constitución, do Código Civil di que a norma hai que interpretala de acordo co seu contexto, cal é o contexto? Pois o contexto, evidentemente, ten que ser o contexto constitucional. Bueno, por tanto, poderían os poderes públicos actuar en contra deste tipo de principios rectores? Pois, se partimos de que a Constitución é unha norma xurídica e vincula os poderes públicos, en principio parecería que non. O que pasa é que estamos vendo que isto é así en moitos casos. Un exemplo, a Constitución nos di que as políticas públicas deben tender ao pleno emprego. Sin embargo, a ortodoxia neoliberal nos di que isto non é positivo, que o pleno emprego non é positivo. Existe o concepto del NAIRO, el Non-Accelerating Inflation Rate of Unemployment, que ven a decir o seguinte: é bo que haxa certas tasas de desemprego porque por debaixo destas tasas de desemprego medra demasiado a inflación e isto é negativo para a economía. Por tanto, hoxendía non hai ningún Estado, digamos, capitalista que aplique políticas de pleno emprego.
Por que? Porque son antieficientes, ou son ineficientes do punto de vista da ortodoxia económica. Isto realmente se podería controlar judicialmente? Bueno, parece difícil pola propia dinámica dunhas políticas que son dispersas, que non se concentran en única norma, pero desde logo, se alguén tivese a intención de facelo, pois aquí ten un instrumento. Bueno, vou rematando, sí, vou rematando. Traía aquí unha serie de exemplos para citar sobre sentencias ou sobre xuíces que desenvolven un papel activo na defensa dos dereitos sociais. Dicen algúns autores, bueno, nun momento onde o Estado se replega e o Estado non está a facilitar ou a asegurar determinados dereitos, os tribunais son o último resorte dos cidadáns que queren ver como esas expectativas que as propias normas constitucionais, e hei de decir, e en isto non me podo estender, e se eso no debate, pois o podemos falar, tamén, hasta certo punto, o Tratado da Unión Europea crea expectativas en este sentido, pois, se non se poden, digamos, se a acción positiva dos poderes públicos non pode garantira, como non ir aos tribunais? E os tribunais están facendo de todo. Traía aquí unha serie de exemplos. Temos exemplos que se citaron anteriormente, por Juli, por exemplo. Tamén o tema da privatización da sanidade en Madrid. Temos o tema das ausencias de Castilla-La Mancha. Pero tamén na xurisdicción civil temos casos, concretamente no tema do desafizamentos, de accións en pago. E hai, digamos, dúas formas de aplicar este activismo judicial, e con isto xa remato. Que desastre. A primeira é, pois, o xuiz Robin Hood, poderíamos decir, non? O xuiz Robin Hood que dice, pois, todo lo hago yo porque sí, porque para eso teño a potestade jurisdiccional, para eso soy poder del Estado, non? Un exemplo desta sentencia, que poderíamos, desta postura, que poderíamos estar de acordo na base, pero xurídicamente é bastante endeble, é a sentencia, o auto da Audiencia Provincial de Navarra de 17 de decembro de 2010. Neste auto, que vai a confirmar un auto dun xulgado de Lizarra, o que fai a Audiencia de Navarra é admitir a dación en pago. Cando, bueno, sabedes, a lei de asociamento civil non admite a dación en pago. Dice, bueno, si a casa, a subasta, e o diñeiro que saque por esa subasta da casa non cubre a deuda, se poden seguir perseguindo os bens do deudor. Neste caso, o banco BBVA se adxudica a casa por un valor de 45.000 euros e a débeda ascendía a 70.000. E o BBVA dice, permítame seguir perseguindo os bens deste señor. E dice o xulgado, e despois a Audiencia Provincial, non. Non, por qué? Porque non é que sexa un abuso do dereito, porque di a propia Audiencia de Navarra. Non, isto, a lei, o que pide o BBVA, a lei o permite facer. Pero este xulgado non. E que dice este xulgado? Dice, bueno, dice, si bien formalmente cabría entender que la actuación del banco se ajusta a la literalidad de la ley, es decir, por lo tanto, non existe abuso de dereito, ello no obstante no deja de plantearnos una reflexión cuando menos moralmente intranquilizante. E dicir, vamos a ver, as casas, e resumo o que dice a audiencia, as casas baixaron por qué? Pola crise económica. A crise económica que culpa? Deste señor que pediu préstamo? Non. A crise económica é culpa súa, señor BBVA. Súa solo? Non, súa solo non, verdad, do sistema financiero. Dice, e isto é un feito notorio, non merece proba para a Audiencia Provincial de Navarra. Dice, ¿por qué un feito notorio? Porque lo dicen los expertos, lo dice el presidente del gobierno y hasta lo dijo Obama. Entonces, como dice Obama, pues no hay ningún problema. Entonces, parece que a la ley se lo permite, pero a este xulgado non lle parece moralmente, digamos, lícito permitirlle seguir perseguindo bens do señor. Así que se queda con la casa e se calla. Bueno, esta é unha forma de actuar, non? A outra forma de actuar que, digamos, era un pouco a que eu pretendía traer aquí como máis respetuosa cos principios do dereito e co valor da norma xurídica. Este é o caso dun xulgado de primeira instancia de Madrid, que dicta unha sentencia de desafizamento onde condena a unha familia formada por unha muller e os seus 3 fillos menores de idade de 12, 11 e 1 ano a que, como non pagaron as rentas ao caseiro, o caseiro era o Instituto Madrileño de Vivenda e Solo, pois a lanzalos ao desafizamento, e polo tanto a lei dice que unha vez que a sentencia é firme se efectuará o lanzamento sin necesidade de pedir a execución. Esta señora pide a suspensión da execución e o xulgado lle acepta. En base a que? Dice, bueno,
Dice, a lei de asociamento civil dice isto, pim, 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 pim. Entonces, efectivamente, o demandante ten razón, o executante ten razón. Agora ben, hai que ter en conta outras normas xurídicas. Unha, a Convención de Dereitos do Neno. A Convención de Dereitos do Neno di que haberá, bueno, teño por aquí a cita, sí, xa estou rematando. Dice, a Convención de Dereitos do Neno dice que os poderes públicos deberán velar pola integridade, perdona Marta, pero que remato isto e xa está. Sí, que en tanto respire me cortas. Os poderes públicos cuidarán polas dignidade, condicións de vida dos nenos, etc. Isto di tamén a lei española, a lei de protección xurídica ao menor, dice que todos os tribunais, e o dice o Código Civil tamén, que en calquera procedemento, cando haxa cuestións que afecten os menores, os tribunais farán valer o superior interese do menor. E ademais di, este xulgado de primeira instancia, hai que conectar isto co dereito á vivenda. Claro, co dereito á vivenda. E, polo tanto, mentras non se solucione o problema de vivenda destes señores ou desta señora e dos seus 3 fillos, non se va a executar este desafizamento. Ben, temos dúas formas de chegar, por así decirlo, de tomarse os dereitos en serio, pero formas hasta certo punto diferentes. Remato xa. Haberá que ver, non, digamos, instrumentos, intentei suxerir isto, instrumentos hainos, instrumentos xurídicos hainos. Outra cosa é que, por así decirlo, os xuíces teñan a capacidade de facelo. Se despois chega ao Tribunal Constitucional, chega ao Tribunal Supremo, chega ao Tribunal Superior de Xustiza e lle dá palos unha e outra vez aos xuíces de primeira instancia, pois moitas ganas de facelo non lle va a quedar. Pero, evidentemente, nun momento onde o que estamos asistindo é a unha mutación dos principios constitucionais, mentre esta mutación, desde o punto de vista dun xurista, non se leven a letra da lei, existe unha constitución formal que debe ser feita valer e eu creo que aí están, bueno, pretendín decir que aí estaban os instrumentos para facelo valer. Moitas gracias e disculpade.